Espazo aberto. O fío que nos une a través da palabra. Hoxe acompáñanos Claudia Machado, unha das socias de Terra Audiovisual Sociedade Cooperativa Galega Xuvenil. Chamounos moita atención o voso proxecto, porque sabemos que empezastes a cooperativa cando aínda estabades estudando a carreira, e que recibistes axuda para poñela en marcha como cooperativa xuvenil. Parécenos moi interesante en ver como un grupo de xente nova puido converter unha idea en algo real. Vimos que traballades en proxectos moi diferentes, desde vídeos e documentais ata obradoiros de oratoria, podcast, emprendemento ou escritura creativa. Tamén vimos algúns traballos relacionados co rural, como o documental sobre as festas de Mouriscadas en Mondariz. Se sabemos dun proxecto que está realizando nestes momentos co GDR Terra e Agua. Ademais, parécenos moi interesante que intentedes achegar ao audiovisual, a creatividade e a comunicación á xente nova e ao rural, facendo cousas que conecten coas persoas e aporten algo positivo. Na clase estamos realizando un proxecto sobre emprendemento e creemos que a vosa experiencia pode axudarnos a entender mellor como se empeza desde cero, como se traballa nunha cooperativa e como as ideas creativas poden acabar converténdose en algo real. Podemos comezar, se parece. Para empezar, gustaríanos coñecervos un pouco mellor e entender como naceu Terra Audiovisual e como pasastes dunha idea a crear unha cooperativa xuvenil. Bueno, primeiro nada, presentarme, eu son Claudia Machado, como ben dixestes vos, de Terra Audiovisual. Somos unha cooperativa xuvenil da Cañiza, sí que é certo que eu son da Cañiza e a miña socia é de Vigo, que é unha compañeira de clase. Nos agora temos 21 anos e ainda estamos na carreira, de feito, como ben dixestes, comezámola con 18 xusto sair de bacharelato e agora estamos no último curso, temos agora que entregar o TFG en nada. Pois como comezou Terra Audiovisual? É unha historia, bueno, que penso que pode incluso achegarvos a vos algo, porque sinceramente foi un día que estábamos en primeiro de carreira e o típico que sempre che din que bueno, que non hai saídas, non? Sobre todo na rama da comunicación audiovisual ou das humanidades, que sempre che din que vas ter que ti quitar as castañas do lume. Pois decidimos que se non había saída, pois que tiñamos que inventala nós, non? Tiñamos moitas ganas de empezar a traballar, non por ganar diñeiro, porque sí que é certo que o sempre intentar relacionalo coa carreira, pois non tes o tempo suficiente como para dedicarlle para ganar un soldo e vivir diso nese momento, pero sí para coller moitísima experiencia. Entón, o que fixemos foi falar coa nosa profe de Economía de bacharelato, que nos estábamos na carreira, pero sí que tiñamos, eu, por exemplo, tiña moi boa relación con ela, e presentounos a posibilidade de falar con Espazo Coop, que é unha agrupación de cooperativas galegas que no primer ano de constitución de calquer cooperativa, se queredes facer unha cooperativa de videoxogos ou de impresión 3D, axúdanche co que ti queiras, gratis, durante un ano, envíanche todo o papeleo que precises para facela. Se queres, pois, facela dun xeito ou doutro, ou dependendo de se queres traballar a xornada completa, a media xornada, se queres traballar por proxectos, se non derivante a outras entidades que che poden axudar. Entón, tes un acompañamento 24 horas prácticamente, podes falar con eles por WhatsApp, por correo, e axúdanche en todo o que precises. Iso foi un factor diferencial, porque sí que é certo que ti imagínate, con 18 anos, queres montar algo e dis, eu non sei por onde empezar, non sei que papéis teño que entregar, non sei que tan longo é este proceso, e sí que nos axudou moito ter esa figura de Espazo Coop que te dirixe. Por iso, bueno, tamén vos animo que se tedes calquer tipo de idea, que pensedes na figura da cooperativa xuvenil, porque aínda que o mellor parece unha cousa rara ou parece que cooperativa só pode ser Coren ou empresas dese estilo, é unha figura, unha forma xurídica moi boa e sobre todo a forma xurídica de cooperativa xuvenil, porque non tes que aportar cartos ao principio, entre todos os socios teñen que ser 300 euros, non somos dúas, por 150 euros xa montamos a cooperativa, non temos que poñer nada máis. E logo, como nos facemos servicios audiovisuais, se tes unha cámara, xa podes traballar, non precisas nin siquiera un local. E, bueno, ese foi un pouco a orixe de Terra Audiovisual. Logo, bueno, tivo un proceso un pouco longo tamén de asentarse no territorio, de ver cales eran os valores, pero a idea foi esa.
Traballades en cousas moi diferentes, vídeos, documentais, fotografía ou obradoiros. Que é o que máis vos gusta de mesturar creatividade e comunicación e traballo coa xente nova ou co rural? Bueno, pois a resposta está un pouco na pregunta, precisamente esa mestura de tarefas, tanto facer obradoiros sempre nos gustou porque nos estamos, tanto Candela como a min, estamos no Club de Debate de Compostela que ten a universidade, e sí que é certo que ela xa na propia directiva é máis ben como un membro máis que simplemente vai a algunhas formacións que dan. Pero sí que é certo que, por exemplo, esa comunicación coa xente nova, como por exemplo estar hoxe aquí con vos, pois sí que chega a novas perspectivas e tamén, ao final, non somos, non da vosa idade, pero sí que estamos preto e sí que podemos dar unha perspectiva pois case como un caso que podría sair de aquí mañá ou o ano que ven. Entón sí que nos parece que estar cerca de xente un pouco máis nova que a nós ou da nosa idade algunha, pois que tamén nos enriquece, que tamén nos podemos enriquecer. E logo, pois a parte documental, todo vai dar ao mesmo, todo vai dar a falar con xente e a relacionarse con outros e aprender ti tamén do que fas. Moi ben. Bueno, crear unha cooperativa sendo nova seguramente non foi doado. E cal creedes que foi a maior dificultade ao empezar e que aprendestes durante este proceso? Bueno, a maior dificultade que eu diría é precisamente esa parte burocrática, pero tivemos moitísima axuda por parte de Espazocop. Despois tamén un pouco ese medo a, pois, ou a que non saia ben, e que non teñas ningún tipo de traballo, ou tamén a veces que saia demasiado ben e a mellor pois consigas traballos que a mellor non tes tanta cualificación para facer, tendo en conta que estás na carreira, e o mellor pois tes que facer un documental enorme, e sodes dúas persoas, e tes que cadrar tempos, e ves que vendecheste mellor do que de verdade estabas vendendo, non? Entón, ás veces iso dificulta un pouco, bueno, a nivel mental teu, pensarse de verdade a estas alturas do que estás ofrecendo. Pero bueno, sempre intentamos tirar pa diante neses casos, tamén ser acordes un pouco o que creemos que podemos facer. Se non podes facer un documental dunha hora porque non tes medios, pois non o podes facer, tampouco podes ofrecelo, e inda que a veces o mellor te pases un pouco ofrecendo, pois sempre podes delegar en compañeiros de clase, podes delegar en xente que coñeces do sector, tamén hai xente que o mellor, pois iso, para o momento puntual está disponible, e nada, falando coa xente sempre, con quen tes arredor. Agora gustaríanos centrarnos máis na parte creativa do proxecto, en como conseguides transformar ideas en actividades e contidos que conecten coa xente nova e co rural. Vimos que traballades en ámbitos moi diferentes, de documentais e fotografía ata obradoiros de podcast, oratoria ou emprendemento. Como xurdiu a idea de ofrecer actividades tan diferentes como documentais, obradoiros ou proxectos audiovisuais? Foi algo que vos foi pedindo a xente ou visteis que facía falta na zona? Bueno, ambas, ya ves, pois porque é unha forma tamén de diversificar dentro da cooperativa, de ter distintas actividades e de poder tamén manterte ao longo do tempo. Se só vives de facer documentais, se estás un período longo sen facer documentais, tes que pechar. Entón, por exemplo, as formacións son un ingreso recorrente que tes e unha forma de irte renovando ti tamén constantemente, de coñecer a xente da zona por se despois queres facer un documental. Entón, todo é circular e todo ten sentido dentro do propio proxecto. E, bueno, tamén é certo que nós xa fixéramos formacións antes, tanto co Club de Debate como eu, por exemplo, aquí estivera no Centro da Xuventude dando formacións a xente maior de digitalización e xa der algunha formación en xeral. E gustárame ese contacto coa xente nova e coa xente maior e sentir que podes ensinar algo, non? Como calquer profesor, pero sí que é certo que en períodos de tempo moito máis curtos é simplemente pois deixar aí unha semente, non? Na xente do que sexa, como se abre un Gmail ata pois como pois emprender ou se hoxe, por exemplo, algún lle queda a idea de Espazocop e en algún momento ten unha idea e quere buscala, pois xa valeu estar aquí hoxe. Moi ben. Bueno, como dixeche antes, querer dúa persona na cooperativa, como vos organizades para levar diferentes traballos e actividades ao mesmo tempo? Pois a veces non nos organizamos moi ben.
A ver, sí que é certo que intentamos facer o mellor posible e intentamos ter pois uns horarios que intenta respetar, pero é un pouco complicado, porque sí que é certo que cada día é distinto, e se estou aquí e vou para casa e teño que unha reunión pola tarde, mañá tes a túa vida tamén, a mellor tes que ir a entrenar ou tes calquer tipo de compromiso persoal e non podes ter un horario fixo. Iso sí que é certo que é difícil dentro do emprendemento porque ninguén che exixe que fagas nada, ninguén che di vai hoxe a gravar, se non vas gravar non foches, xa está, ninguén che está, non tes un jefe que che vai dicindo que tes que facer, pero sí que é certo que tamén che dá moita liberdade, non? Entón, nos por organizarnos intentamos sobre todo falar, temos un grupo de WhatsApp de dúas, pero aparte que non é tía, que haces hoy, senón que é, bueno, que quedou pendente disto, como podemos organizar isto, e aínda que ás veces xorden cousas que retrasan todo un pouco, pois o mellor hai a miña compañeira non pode facer algo, pois tiro eu máis do carro nese momento, ou ao revés. Sempre intentar mirar os prazos que tes para facer as cousas, canto tamén podes dilatar algo, porque ás veces pois ten que ser xa, e, bueno, ir un pouco mirando os tempos. Se tes unha formación hoxe, pois a organización é estar hoxe aquí ou estar hoxe no sitio onde a formación e tela xa preparada. Entón, pois é un pouco ir mirando dependendo da demanda que tes de compromisos. Nos traballos creativos imaginamos que tamén haberá aumentos de bloqueo ou proxectos que non saen como esperabades. Que facer neses casos e que aprendestes desas experiencias? Bueno, cando tes un documental que tes que entregar, un bloqueo creativo, pois non se pode dar como tal. Sí que é certo que podes ter algún problema a hora de gravar ou podes gravar a unha persoa que ao mellor nunca falou diante dunha cámara e que ao mellor non sabe que dicir, entón ao mellor pois tes que acortar un pouco esa parte, engadir máis planos recursos, vas un pouco tanteando, pero, por exemplo, nunha formación nunca me pasou de ter un bloqueo porque lévala preparada, levas o material pois xa pensado, levas as dinámicas pensadas, aínda que algunha saia mal, levas 3 ou 4 maiores por se acaso. Entón, tes que intentar deixar o mínimo marxe para o erro e para esa incertidume que ao final traballar con xente é o que ten, que pois nunca sabes que pode pasar, pode que non che apareza a persoa que vas a entrevistar ou pode que iso, que nunha clase pois veña a metade dos que che dixeron que iban vir e tes que adaptar as dinámicas, pero sobre todo intentar ter en conta eses imprevistos e se non o podes ter en conta, pois bueno, de momento xa intenta xestionar. Agora gustaríanos centrarnos máis en como funciona a terra audiovisual. Como cooperativa, en que consiste converter un proxecto creativo nun traballo real. Nós estamos aprendendo que emprender tamén significa tomar decisións, buscar oportunidades e conseguir que outras persoas confíen no vosso proxecto. Por que decidistes crear unha cooperativa xuvenil e non outro tipo de empresa? Que foi o que máis vos gustou desa forma de traballar? Bueno, a verdade é que un pouco que dixo ao principio, é unha cooperativa xuvenil porque era baratísimo montar unha cooperativa xuvenil, tes moitísimas axudas para montar unha cooperativa xuvenil, tes moitísimo apoio para montala, só tedes que ser dúas persoas, 2 amigos é unha idea, e logo pois ter ganas de intentar traballar e de intentar levala adiante. Home, podes pechala tamén, non tes por que tela para toda a vida, non te ata para sempre, pero sí que é certo que no momento no que empezas a pedir subvencións, que a mellor imagínate, danche 20.000 euros para a túa axuda, ou para a túa idea, ou para o que ti queiras, pois tes que durante 2-3 anos tela aberta e entón, polo tanto, pois tes que conseguir que iso sexa medianamente rendible. Non tes tampouco que te cobrar un soldo, poder renunciar a cobrar un soldo e simplemente ese diñeiro pois empregalo para material, para o que ti queiras e con iso pois ir traballando. E é o que estamos facendo nós. Acabo vos de dicir tal cual o que nos agora mesmo facemos, que é pois intentar mantelo no tempo e que sexa un proxecto medianamente sólido. Pero tamén pode non serlo, podería ser un proxecto para uns anos onde ti simplemente queres aprender cousas e xa. Non ten todo por que ser para forrarte, digamos. Vimos que traballades con asociacións, institucións ou centros educativos. Como foron os vosos primeiros traballos e como conseguistes que empezasen a confiar en vos? Pois isto é un consello para todos e un pouco pa todo. Pois falando con a xente que tes ao teu arredor. O que dicía ao principio de que a nos axudounos moito a nosa profe de economía,
É certo, por exemplo, a nosa profe de galego tamén, a miña de bacharelato, mandei as nosas formacións e mandounas por un grupo de WhatsApp de profesores de toda Galicia e iso axudounos un montón, pero iso foi porque nos pedimos axuda a unha persoa que tiñamos ao lado e que simplemente era mira, estamos facendo isto, gústache, poderías compartilo? E iso xa nos abriu moitísimas portas porque xa eran os propios profesores os que falaban contigo e logo xa se quedaban contigo, ao ano seguinte volvíanche a falar e iso fai un pouco unha roda, unha bola e fai que todo fluya moitísimo mellor. Logo, pois, Paco do GDR falounos porque viu que éramos unha cooperativa de contorna, usoume gañiza e teñen ali a oficina e leo moi ben con el porque sempre intentou confiar en nós. Entón, falar con amigos, falar con profesores, falar con exprofesores, con examigos, bueno, se son enemigos, mellor non, pero se tedes calquer tipo de institución cerca ou persoa de confianza, nós, por exemplo, para facer o documental da Cañiza, que imos comezalo agora, espero, o que fixemos foi pedir unha reunión co alcalde. Tampouco precisamos moito máis, ao final se ti sabes que tes persoas preto e que tes acceso a elas porque que non é tan difícil contactar con alguén e botarlle un pouco de morro e intentar pois explicar o teu proxecto e se cola, colou. E se non, pois nada, intentas abrir outra porta e listo. Pero non é tan difícil, é simplemente intentar facelo e a xente ás veces, aínda que as cousas non saian como esperan, tamén ven que eres unha persoa nova e que simplemente esa iniciativa, ese intento, pois xa vale e intentan te axudar sempre, normalmente. Moita xente nova pensa que é difícil vivir de proxectos creativos. Desde a vosa experiencia, crees que en Galicia e no rural hai oportunidades para traballar relacionado co audiovisual e coa comunicación? E crees que en algún momento agora para comezar? Sí que penso que agora é un bom momento para comezar con calquer cousa. Penso que o que acabo de dicir, que hai moitas portas que se poden abrir, outras que se poden pechar, pero que podes reabrir nun futuro. E penso que, por exemplo, a parte creativa de todo é moi importante. No rural sí que é certo que, por exemplo, produtores pequenos custalles o mellor pagar unhas redes sociais pois mensuais ou X servizos a longo prazo de comunicación externa que nós tamén ofrecemos, pero sempre hai, por exemplo, axudas, ti tamén podes intentar buscar axudas para que eses comercios poidan intentar pagarche un prezo xusto, podes ao mellor buscar institucións máis grandes que sí que teñen pois máis capacidade de pago, non? E de traballo. E bueno, e ás veces tampouco é só cuestión de vivir diso, ao mellor tamén hai proxectos que non buscan iso e que ti simplemente queres aportar algo á comunidade ou queres traballar cun proxecto pequeno. Nós, por exemplo, agora mesmo imos colaborar, non sei se coñecedes a Pachanga na Rúa, que é unha pachanga que fan na Gañiza, no verán. É un evento moi pequeno, pero fano para ganar para as festas. E nos imos colaborar facendo o vídeo do evento e nos non somos nin desa parroquia, nin imos cobrar polo vídeo, pero sí que é certo que tamén son traballos que faz para colaborar e sei que se lle pedimos un mínimo de cartos que nos los dan. Agora ben, todo depende do tipo de proxecto, do que queiras facer con ese proxecto e tamén que te movas dentro do teu entorno. É un pouco a chave, eu penso. Agora gustaríanos falar un pouco máis sobre como os preparades os vosos proxectos antes de presentalos ou poñelos en marcha. Na clase estamos vendo que moitas veces as ideas necesitan probas, cambios e opinións de outras persoas para mellorar. Interésanos saber como funciona ese proceso nunha cooperativa como a vosa. Cando preparades un documental, un obradoiro ou un proxecto audiovisual, adoitades facer probas ou cambios ou cambiar cousas antes de dalo por rematado? Sí, obviamente antes de entregalo hai 1000 versións e intentamos ao principio facer un primeiro corte co que conseguimos ter todo un pouco aliñado narrativamente, pero logo este plano non me gusta, vale, pois borro, veña, tal, métolle outro aquí. Fas moitísimos cambios, intentas nas formacións, a mellor vas motivadísima, vou facer esta dinámica que vai ser genial, vamos xogar a isto. Os rapaces así. E tú, bueno, pues nada, veña, vamos fazer outra cousa, tal. A profesora dicindo, eu a quen contratei aquí. E claro, dis tú, bueno, pois vamos cambiar a dinámica e como traes máis, porque pensaches que iso podía pasar, pois faz outra cousa. E ás veces, ao mellor unha que pensabas que non ibas botar aí moito tempo,
rematas facendo toda hora esa dinámica porque ves que os rapaces están moi entregados e que lles gustou moito, entón é un pouco probar e despois tamén anotar, esta funcionou, esta non a volves levar porque isto sabe fatal, e ir un pouco proba e error. A experiencia, como en calquer outro traballo ou en calquer outro sector. E bueno, como ben acabas de decir, en actividades como labradoiros de podcast, oratoria ou emprendemento, solede por fixar moito en como responde a xente nova para mellorar as actividades. Pois xusto o que acabo de dicir, sí, o que intentamos ver, ao final as idades son difíciles, moitas veces traballamos con alumnado de ESO e de bacharelato que, como nos pasou no seu momento, é un momento da vida onde che interesa ben pouco e te estén a soltar un rollo, entón intentamos que sexa todo un pouco gamificado, pero sí que é certo que ás veces tes que ensinar algo, entón ás veces tamén tes que dar unha pequena parte teórica ou tes que facer algún tipo de dinámica un pouco máis aburrida e tampouco quere dicir que sexa mala, senón que o mellor nese momento pois o alumnado pois non está cunha actitude óptima, non nese momento. Entón intentas pois ver que tipos de dinámicas iso funcionan mellor, cales funcionan peor, seleccionas as que mellor che van, non hai unha fórmula ideal, nin todos van a estar a saltar cando saias, nin che van dar un abrazo, non? Pero sí que podes intentar que sexa unha hora amena e podes intentar pois que ti tamén o pases ben, tamén incluso dando esa formación. Despois de todo o que viviste con Terra Audiovisual, que consello lle daríades a outras persoas novas que queren empezar un proxecto creativo ou traballar en algo relacionado coa comunicación ou coa audiovisual? Bueno, dentro do audiovisual hai moitas vías, hai xente que quere traballar no radio, hai xente que quere traballar na tele, hai xente que quere facer documentais, hai quen quere ser director de cine. Hai moitísima xente, por exemplo, na miña clase, na carreira, que está tomando vías distintas. De feito, agora estou no vendo que está todo o mundo mirando que máster facer ou onde ir só no que ven, vou a Madrid, quedome aquí. E penso que o audiovisual ten moitísimas saídas, por iso se alguén lle gusta o mundillo pero non sabe que quere facer, eu precisamente por iso fixen a carreira, porque non tiña nin idea de que facer dentro do propio audiovisual, e penso que nese sentido hai moitísimas opcións e vías. Dentro do audiovisual concretamente, se queres emprender, xa vos digo, Espazo Cop, non me pagan, pero sí que penso que é a opción máis fácil para facer calquer cousa, e se non, pois contactar con alguén que controle de outra forma xurídica, se queredes ser un SA, un SL, o que sexa, bueno, un SA é un pouco complexo, pero bueno. O único que sí que diría é como consello é iso, que se tedes unha idea que pensedes en levar a cabo, e que non ten por que ser unha idea económica, ao mellor queres montar un equipo de fútbol porque non hai equipo de fútbol sala aquí, e queres facer un equipo de fútbol sala, pois intentar contactar con xente que este cerca, intentar ver como podedes levar a cabo e que vos den axudas, porque iso axuda moito ver que tes algo de cartos para facer algo, que podes montalo ben, que podes parecer profesional, que podes ter unha equipación boa, imagínate, extrapolando a outro sector. E todo iso, pois, fai que esa idea vaya crecendo, que ti tamén te motives máis, e nada, contactar con xente de cerca, un profesor a mellor non pensades que iso vale para poñervos unha nota, pero a veces podevos dicir, pois teño aquí un amigo que traballa en tal e a mellor pois podevos axudar con isto. Xa sei que é un pouco raro, non? Pediría un profesor algo así, pero a min, sinceramente, sempre que pido titorías da universidade nunca é para saber que vai entrar no examen, sempre é para preguntarlles, mira unha cousa, estamos facendo agora un documental que a nosa cooperativa, ti sei que eres profesor desta empresa, desta asignatura de, imagínate, comunicación corporativa. Ti este documental ves ben esta parte que estamos facendo inicial? E axúdanche, e sempre che axudan, porque ao final son profesores e penso que tamén é o que lles enriqueza a eles. E, bueno, logo familia ou amigos ou quen sexa, pero se é un profesional, aínda mellor. Para finalizar, gustaríanos preguntarte sobre o proceso creativo e as previsións do vosso futuro. Cando empezades un proxecto novo, de onde adoitan salir as ideas? O futuro é incierto. A ver, claro, nós agora acabamos a carreira, traballo fin de grao e dinche, fai un máster. Eu agora solicitei un máster en Arteixo de produción ejecutiva, pero é un máster que vai por prazas, entón 15 prazas é becado, teñente que seleccionar eles, mítico, así que pinta complexo entrar.
A miña compañeira gustalle moito a parte da oratoria, entón pediu para facer unha parte, unhas prácticas de comunicación en Bruselas na Unión Europea, e o problema é que, claro, se ela se vai e eu me vou, queda a casa sen barrer. Entón temos que xestionar como vamos facer, se imos contratar a alguén, se o mellor non me collen a min, non a collen a ela, que podría ser moi factible que pasase iso, pois seguir as dúas ou como imos organizar o ano que ven. Ao final, o ser tan novas está moi ben, pero por outro lado tamén hai moitísimos cambios na túa vida, queres seguir formándote, queres facer outras cousas, é normal. A nós, cando fomos, por exemplo, hai unha área de emprendemento na Universidade de Santiago, e fomos alá, dixemos, a ver que nos conta. E dixeronnos que, que tiñamos que ver como crecer o proxecto, como facer que fose rendible, internacionalizalo, e eu dixe, vamos a ver, queremos facer algo no rural, e disme que o temos que facer en que rural, no catalán, se nos queremos facer aquí. Entón, vimos que sí que é certo que sempre había ese carácter expansivo de que crecese, de que terra tal, e eu dicindo, somos dúas e agora mesmo estamos moi ben. E sí que imos tendo traballos, o que vos digo, o boca a boca fai moito, ti pensas que o mellor este ano non vas facer nada máis, ou dis tú, xa non teño máis formacións, e de repente chámante que precisan unha formación nun sitio porque teñen uns fondos ou porque teñen unha necesidade educativa X, ou o mellor un concello diche, mira, falarme de vos, podedes nos facer agora que temos unha... Chamaron a semana pasada para ir a un encontro cabalar en Mos en xuño, non sei nin cando é. Dixen que sí, pero porque teño esa maña libre, pero van xurdindo así ideas, proxectos no momento. O bo de poder collelos é que vas aprendendo cousas distintas e que nada está escrito, pero a parte mala tamén é esa, que nada está escrito, entón sempre pensas que estás máis libre do que ao final acabas estando. Como vos gustaría que fose Terra Audiovisual dentro duns anos? Claro, esa é unha pregunta complicada. Sí que é certo que a nos gustaríanos que fose unha cooperativa sólida e que contasen con nós, sobre todo concellos e institucións, porque sí que é certo que aí deixenche moitísima liberdade para traballar. Normalmente os particulares pois son máis complexos porque buscan unha cousa moi específica, buscan contar a súa historia, non che deixan a ti contar a túa. Entón, pois é moito menos, é moito menos subxetivo pola túa banda, pero pola súa é moi subxetivo. Entón, ás veces é complexo entender tamén o que queren exactamente. E cando traballas con institucións tes moita máis marxe. Entón, gustaríanos nese sentido ser sólidas, que contasen con nos institucións de distintos tipos, e conseguir ter un fluxo de traballo tranquilo, pero que sexa rendible como para vivir diso, pero sin tampouco estar todo o día rodando nun sitio, noutro, sen poder compaxinalo coa vida, porque sinceramente non penso que precisamente se montamos isto así desta forma é para poder vivir e para que o traballo non sexa de sol a sol, diría, que non é que non queiramos traballar, senón que queremos pois compaxinalo co resto de actividades da vida e tamén deixar un pouco de marxe a formación. Sempre se hai un curso X ou se hai unha formación de pois un idioma novo, por exemplo, porque agora non podo aprender un idioma novo, porque teño moitas rodaxes, pois o mellor digo que en vez de para xuño vou noter para xullo o documental e pois podo facer un idioma ou podo aprender a coser ou eu que sei, que me apeteza. Quero dicir, hai moitísimas ideas e hai moitísimas cousas que aprender que o mellor pois apetecenche hoxe, mañá xa non, e despois ao revés. E tamén compaxinalo co deporte. Eu, pois en Santiago, por exemplo, facía fútbol sala e a mí non me gustaría non poder ir a un partido por ter que facer unha rodaxe. Sí que é certo que a veces ter que facer, e de feito fago moito, pero sí que me gustaría poder compaxinalo con outros compromisos ou ca vida mesma. Entón penso que iso sería ideal. Moitas gracias, Claudio, por dedicarnos este tempo a compartir connosco a vosa experiencia e todo o traballo que facedes desde Terra Audiovisual. Pareceunos moi interesante coñecer como unha idea pode acabar converténdose nun proxecto real relacionado co audiovisual, a creatividade e o traballo en equipo. Con esta entrevista aprendemos moito sobre emprendemento e sobre como os proxectos creativos tamén poden aportar cousas positivas á sociedade e ao rural. Grazas de novo por acompañarnos hoxe e responder as nosas preguntas. Espazo Aberto. O fío que nos une a través da palabra. Para máis programas de Espazo Aberto, visita as nosas redes.